O BNG vén de presentar unha batería de iniciativas no Parlamento galego exixíndolle á Xunta que tome de inmediato medidas para dimensionar a área do hospital de día oncolóxico do Hospital Álvaro Cunqueiro, que proceda ao aumento de persoal e de espazos. Presentamos estas iniciativas facéndonos eco das denuncias de doentes que están facendo público que é habitual que non se lle administre os tratamentos de quimioterapia a persoas doentes citadas e que son enviadas aos seus domicilios para que volvan en outro día. Co que isto supón de trastorno, de incerteza, que algúns días manifestan que son alrededor de 50 persoas as que son enviadas aos seus domicilios sin tratamento. E denuncian que son testemunhas moitos días da impotencia do persoal ao ver que non dan atendido ás persoas doentes que precisan os tratamentos e que na vez dunha ratio de 7 doentes por profesional de enfermería esta é superior e que a partir das 17 horas pasa a 18 persoas por cada profesional de enfermería. E tamén denuncian que estas carencias que se acaban de relatar non son superiores ou non se manifestan con máis intensidade grazas ao bo facer do persoal. No BNG temos moi claro que esta situación do Hospital de Oncoloxía do Chubí é un claro espello no que se reflexa a política sanitaria do Partido Popular. A falta de persoal, a falta de espazos e, lamentablemente, a falta de sensibilidade con persoas débiles, vulnerables, prestando unha atención sanitaria en condicións totalmente inaxeitadas, non? Poñendo en risco a súa saúde. Preocúpanos que a doenza, xa de por si grave, que teñen as persoas diagnosticadas algún tipo de problema oncolóxico, se lle aumente esta dificultade a hora de poñer os tratamentos. E, de logo, tamén o que mostra é, de novo, a falta de planificación, toda vez que a actividade neste hospital de día non fixo máis que incrementarse ano a ano desde a apertura do hospital en máis dun 11%. Entón, non se trata dun tema puntual, non se trata de un día que xurdir algún problema, senón que se trata, máis unha vez, dun problema estrutural e que o Partido Popular, dende logo, nin planifica, nin se anticipa, poñendo a estes doentes nunha situación de vulnerabilidade. Polo tanto, exiximos que se solucionen canto antes e que a solución pasa polo aumento de persoal e por habilitación de espazos.